Galicia celebrou este domingo a cerimonia oficial de entrega de medallas Castelao 2026, o máximo galardón civil que concede a comunidade autónoma. Durante a súa intervención, Alfonso Rueda destacou o orgullo de toda a comunidade ante uns premiados que exerceron como os mellores embaixadores do esforzo da terra. Señoras e señores, as 5 persoas as que acabamos de impoñerlles as medallas Castelao neste ano 2026 constitúen, como decía ao principio, unha extraordinaria representación da Galicia actual, con todo o que traemos do pasado e con todo o que temos cara ao futuro. Todos os anos, creo que os 5 galardoados ou galardoadas o representan. Non é sinxelo por falla de candidatos, sino precisamente por poder seleccionar entre todos os candidatos e candidatas posibles os que consideramos os mellores e os máis axeitados para representar a toda a sociedade galega. O recoñecemento social desta edición recaeu na Fundación Andrea, unha entidade liderada por Charo Barca que realiza un labor crucial de apoio psicolóxico e loxístico ás familias con nenos ingresados de longa duración no Hospital de Santiago. Esta medalla concedida á Fundación Andrea pertence ao esforzo de todos os que sempre estades aí, ao noso carón. Pero hoxe precisamos dedicarlla ás familias dos nosos pequenos enfermos, auténticos heróis que loitan cada día por saíren adiante. Son os verdadeiros protagonistas desta importante singradura que comenzamos con eles como faro tras a estela deixada por Andrea como guía e motor. Traballamos en escatimar recursos para que nunca teñan que adentrarse en solitario nunha das travesías máis complicadas que a vida pode agochar. Así mesmo, o trompetista Esteban Batallán foi galardoado por proxectar o talento musical galego como solista principal nas prestixiosas orquestas de Chicago e Hong Kong. Teño a gran sorte de actuar como trompetista nas salas de concerto máis importantes do mundo e impartir aulas nos conservatorios e universidades máis prestixiosos. E a pregunta que máis veces me fan tanto alumnos como ao público en xeral é: e ti onde estudiaches? Quen foi o teu mestre? Esperan que na miña resposta cite a un dos conservatorios máis prestixiosos de Europa ou a un dos mestres máis recoñecidos a nivel mundial. A súa sorpresa ven cando lles explico que eu estudiei no meu pobo, na Escola de Música de Barro, e despois nos conservatorios de música de Pontevedra e Vigo. No ámbito da investigación, a medalla distinguiu a doutora en física Marca Peáns, cuxa brillante carreira de científica situouna na vanguarda internacional dentro do prestixioso CERN. O progreso só é posible cando compartimos talento, recursos e confianza. Como científica, poucas cosas me alegran máis que ver como Galicia entendeu este reto, ha ido incorporando a ciencia, a innovación no seu tecido industrial, académico, o tempo que modernizaba as infraestructuras de investigación. Non existe un xeito máis consistente de medrar como sociedade. O deporte estivo presente a través do atleta olímpico de medio fondo Adrián Ben, quen recolleu a súa insignia tras consolidarse como un referente internacional na disciplina dos 800 e 1500 metros. Eu nacín en Viveiro, terra da que me sinto profundamente orgulloso. Galicia está no meu corazón e tamén na miña identidade. Por iso, sempre que me escoita falar e di: «Ai, que acento máis bonito tienes, de onde eres?» A única resposta que podo dar é: galego e a moita honra. Por iso, aínda que son só un deportista, sempre levaría o nome de Galicia con dignidade por todas as pistas internacionais onde teño competido. O sector empresarial estivo representado por María Barallobre, propietaria dos restaurantes A Penela, distinguida pola súa capacidade de internacionalizar a gastronomía tradicional mantendo intactas as súas raíces culinarias. La profesión no es para decir voy a extenderme en el extranjero, voy a ampliar, voy a conseguir. No, era simplemente realizar una actividad que te gusta. Así como, por ejemplo, Castelao, pues estaba feliz escribiendo, pues yo, por ejemplo, pues estoy contenta pues realizando actividades como en la cocina, o sea, en el negocio. Y bueno, así pues es la manera de que continúe luchando.